A Garda Civil investiga o afundimento dun barco auxiliar fronte ao porto de Meloxo, no Grove. O bateiro, con 3 tripulantes a bordo, transportaba 11.000 litros de gasóleo distribuído en 12 bidóns. Sospeítase que estaría funcionando de apoio a outra embarcación relacionada con narcotráfico ou mesmo un narco submarino a onde poderían estar transportando ese combustible. Que tal, saúdos? Logo do seu rescate, os 3 homes prestaron declaración aínda que non foron detidos. De contado, imos con este tema e tamén falamos da falta de seguridade en Ribeira. O Concello acaba de solicitar un reforzo policial para as noites de Entroido logo dos últimos episodios delictivos rexistrados no municipio. Ademais, o goberno local estuda novas medidas de seguridade como a implantación de cámaras. O Umia dá un respiro en Caldas á espera da chegada de máis chuvias. O municipio ten a vista posta na borrasca que entra este venres e que podería provocar de novo inundacións. En Ribadumia mantense activo en nivel laranxa o Inungal pola crecida do Umia, que deixa estradas e camiños cortados neste concello e tamén no de Vilanova. O edificio que ardeu na rúa Riestra en Pontevedra no pasado mes de xullo terá que demolerse. As inspeccións técnicas apuntan a que a súa recuperación é imposible, polo que o Concello terá que declarar a ruína técnica do inmoble. A Deputación anuncia a adquisición dos bens mobles do convento pontevedrés de Santa Clara como o altar maior ou o órgano por un prezo de 400.000 euros. Dende o BNG, o ex-vicepresidente provincial asegura que a súa compra xa estaba recollida na escritura de compravenda e que agora foron as monxas as que reclamaron á Deputación o pago acordado unha vez esgotados os prazos. E hoxe nas Novas participaremos nunha experiencia inmersiva para coñecer os fondos mariños. Unha iniciativa que tiveron ocasión de descubrir os usuarios de Ámbar a través do obradoiro Mergullando sen nos mollar. Descubriron a riqueza do noso mar grazas á realidade virtual. A entidade Barbanzá é un dos 10 centros de persoas con diversidade funcional da provincia da Coruña que acolle esta experiencia. Asuntos que tratamos agora mesmiño aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil investiga o afundimento dun barco auxiliar nas últimas horas fronte ao porto de Meloxo, no Grove. Os feitos tiveron lugar contra as 7 da tarde deste martes. A bordo ían 3 tripulantes que conseguiron poñerse a salvo subindo a unha batea. O bateiro, de nome Nuevo Santa Irene, transportaba 11.000 litros de gasóleo distribuído en 12 bidóns que quedaron a flote logo do afundimento. Tras o operativo de rescate, os 3 homes prestaron declaración aínda que non foron detidos. Son 2 veciños de Rianxo e un cidadán con nacionalidade lituana. Sospeítase que esta embarcación estaría funcionando de apoio a outra relacionada con narcotráfico ou mesmo un narco submarino onde poderían estar transportando os bidóns co combustible. A embarcación foi vendida hai tempo e levada ao porto de Rianxo. Ademais, non causou baixa no rexistro de buques do Estado e tiña os certificados caducados dende 2024. O bateiro acabou afundindo por completo, mentres que os efectivos de emerxencias conseguiron recuperar do mar 11 bidóns de gasóleo. Neste operativo colaboraron Salvamento Marítimo, o Servizo de Gardacostas de Galicia, a Garda Civil, a Policía Local e o Servizo de Emerxencias Municipal do Grove. Estás investigando, efectivamente, ainda non se pode recuperar o barco en sí, pero estás investigando e, polo tanto, hai unha investigación aberta. Como saben, eu suelo ser prudente e, polo tanto, vamos a deixar investigar aos corpos e forzas de seguridade do Estado para, se finalmente, esas hipóteses que vostedes, están traballando con elas, se son certas ou non. Pero, en todo caso, eu creo que é un momento de celebración porque non se perdeu ningunha vida, que creo que é o que temos que garantir con carácter primordial. O Concello de Ribeira acaba de solicitar un reforzo policial para as noites do Entroido logo dos últimos episodios delictivos rexistrados no municipio. Ademais, o goberno local estuda novas medidas de seguridade como a implantación de cámaras.
Á espera de celebrar a Xunta Local de Seguridade prevista para o próximo 19 de febreiro, o Concello de Ribeira xa está a tomar medidas para favorecer a seguridade cidadá ante o elevado número de roubos e incidentes que se veñen rexistrando nas últimas semanas. Ademais de reforzar a presenza das patrullas da Policía Local nas rúas, o Concello traballa xa na instalación de cámaras de videovigilancia. Mentras agardamos a que se poida celebrar esa Xunta Local de Seguridade que viñamos anunciando xa fai uns días, e que está prevista pois para o día 19, posto que o subdelegado do Goberno pois non tiña oco na súa axenda para poder vir a Ribeira antes. Eu como alcaldesa pois non podo seguir esperando, non podo quedar de brazos cruzados e polo tanto pois dentro das nosas competencias temos que tomar certas determinacións. Deste xeito pois foi como decidimos ampliar as patrullas non só pois en horario nocturno, sino tamén en horario diurno, esas patrullas que van a facer pois as rúas céntricas, as rúas peonís a pé. Vamos a esperar e agardar tamén a tomar outras medidas adicionais cando se celebre esa xunta do día 19. Mentres tanto, nós tamén estamos traballando na instalación, nunha pronta instalación de cámaras de videovigilancia, unhas cámaras que, aparte de poder solucionar outros problemas ou aclarar incidentes, como poden ser accidentes de circulación, etc., pois nos poidan tamén axudar para dar esa tranquilidade aos veciños e veciñas que transitan polo noso concello, que tenemos que ver pois en que puntos estratégicos se deben colocar. Así mesmo, a alcaldesa xa remitiu un escrito á subdelegación do Goberno solicitando un reforzo policial de cara a este entroido, no que se prevé unha gran afluencia de xente, especialmente nas noites do sábado e do luns. O día de onte enviábamos á subdelegación do Goberno tamén pois unha carta, unha misiva, na que solicitábamos apoio para estas noites de entroido, posto que, van a ser unhas noites nas que se incremente considerablemente a presencia de xente nas rúas e, polo tanto, pois vamos a necesitar ese reforzo para non só estar pois vixiantes o que poida pasar na zona festiva, sino que aparte de facer fronte a esa parte teñamos pois tamén outras patrullas que poidan estar rotando polas parroquias, onde hai pois unha serie de incidentes que se están repetindo. Polo tanto, eu agardo que a subdelegación do Goberno atenda a petición de Ribeira no que se refire pois a esa noite do sábado e esa noite do luns, que van ser pois os días fortes deste entroido en Ribeira, e que contemos pois con esa colaboración. Ademais deste reforzo puntual dende o Concello, volverán solicitar a ampliación do catálogo de policías na comisaría de Ribeira, tal e como lle teñen trasladado tamén os responsables do Sindicato Unificado de Policía da xuntanza que veñen de mantar. Caldas prepárase para a chegada de novas borrascas. O municipio ten a vista posta nas chuvias previstas para este venres que poderían provocar de novo inundacións. Este mércores a vila respiraba algo máis aliviada, Coumia volvendo ao seu leito. No municipio mantéñense zonas inundadas como na contorna da praia fluvial ou nas parroquias de Godos e Saiar. Así baixaba este mércores o Umia o seu paso polo centro de Caldas. Coa alerta vermella por inundacións xa desactivada, a vila respiraba hoxe un chisco máis aliviada, co río volvendo ao seu leito. O martes, sobre todo pola mañán, hasta o mediodía foi un pouco máis complexa. A partir da tarde, pois, empezou a tranquilizar a cousa, empezou a baixar tanto o nivel do Encoro como o nivel do propio río aquí. Baixou 1,5 metro desde onte ás 3 da tarde hasta hoxe á mañán, a primeira hora, baixou 1,5 metro. Entonces, queiras que non, axuda moito na tranquilidade da xente, sobre todo. Con todo, na vila aínda continúan zonas inundadas, en especial na contorna da praia fluvial e nas zonas da parcelaria, en Saiar e Godos. Zonas que principalmente son anegables en Caldas, non? É dicir, aquí detrás do Concello principalmente, e despois muro da Tafona hacia baixo, a rúa Sarnadela, a rúa Río Umia, que sí que collen, xa son as fincas rústicas da parte de atrás dos edificios, que xa son máis chans, máis planas, e entonces, a subida do río afecta bastante a toda esa zona. Esta imaxe do Bermaña na zona da Tafona, ali mantense a recomendación de non deixar o coche, aínda que hoxe o aparcadoiro operaba con total normalidade. Mantemos esas recomendacións, a xente que está aparcando, porque si se permite aparcar, está pendiente dos coches, e non o mesmo aparcar 10 minutos mentre vas ao supermercado que deixalo toda a noite, por exemplo, ou todo o día. Pero en Caldas xa miran de novo o ceo, primeiro pola chegada da borrasca Nils este mércores, que non preocupa especialmente, e despois pola nova fronte que se agarda de xoves para venres. Estamos casi xa mirando máis a previsión da borrasca que entra do xoves para o venres pola madrugada, non? Aí sí que vai ser xa non tan intensa, e sí un pouco máis prolongada, e a ver se chega un pouco máis debilitada do que parece que vai chegar. Río
Río arriba, o encoro continúa aliviando aos poucos, pero co problema de que aínda segue moi alto. Ten que seguir aliviando porque está arriba, está alto, está laminando, lóxicamente o encoro vai baixando, cando baixa moi pouquiño a pouco, cando enche, parece que enche moito máis rápido, non? Ten que ir aliviando para ver se ganamos algo tamén de capacidade de retención e nos axuda a controlar a situación aquí no Pobo. A pesar da mellora da situación nesta xornada, dende o Concello insisten en manterse alerta e evitar calquera risco innecesario nas contornas do Umia e o Bermaña. En Caldas quedou desactivado o plan Inungal polo risco de inundacións, pero mantense activo en nivel laranxa por risco elevado no Río Gallo, en Cuntis e no Umia, en Ribadumia. Neste municipio permanecen cortadas varias estradas e camiños, todas elas vías da rede secundaria. Na zona hai infinidade de parcelas e viñedos completamente asolagados. Unha imaxe que se repite tamén noutras zonas desta parte baixa, como nos concellos de Vilanova, Meis ou Portas, onde tamén temos constancia de camiños cortados. A crecida do río Umia obrigou tamén nas últimas horas a desaloxar un hostal en Meis, na zona de Vilanoviña, onde había 2 persoas hospedadas. Para este xoves agardase unha xornada de certa tranquilidade á espera de que o venres chegue unha nova borrasca que se traducirá nunha alerta amarela en todas as rías baixas por vento e outro aviso amarelo por chuvias no interior da provincia de Pontevedra. En Pontevedra, novo desencontro entre o vicepresidente da Deputación Rafa Domínguez e o voceiro nacionalista César Mosquera pola xestión de Santa Clara. Hoxe Domínguez anunciou a adquisición dos bens mobles do convento como o altar maior ou o órgano por un prezo de 400.000 euros, despois dixo dun longo proceso administrativo. Pola súa banda, Mosquera asegurou que a súa compra xa estaba recollida na escritura de compra-venda de Santa Clara e que agora foron as monxas as que reclamaron a Deputación o pago acordado unha vez esgotados os prazos. A Deputación de Pontevedra xa é a propietaria dos retablos, o órgano e o coro de Santa Clara. O Goberno provincial deu luz verde o expediente para adquirir os bens mobles vinculados ao convento. La Diputación va a adquirir un conjunto de bienes artísticas extraordinario, con valor histórico y cultural, pero sobre todo íntimamente ligados a Santa Clara y a su historia. Hablamos de la adquisición del altar mayor, los retablos laterales, el púlpito, la silla del coro y el órgano. Piezas que forman parte de la memoria colectiva de Pontevedra y que con esta adquisición pasan a formar parte del patrimonio público de todos los pontevedreses. Segundo Domínguez, a compra ratificarase na Xunta de Goberno Provincial do venres da vindeira semana. A Deputación terá que aboar a orde das clarisas 396.250 euros, todo despois dun proceso administrativo complexo. Con este informe se cierra el proceso administrativo complejo, absolutamente necesario y que garantiza que la operación se realiza con rigor jurídico, control económico e con total transparencia. O voceiro provincial do BNG matizou o anuncio feito polo vicepresidente. Segundo César Mosquera, a escritura de compra-venda do convento asinada no 2001 establecía que as clarisas tiñan 4 anos para retirar estas pezas que mentres quedaban en depósito. O prazo rematou o 1 de decembro de 2025 e ao non ser retiradas a propiedade xa pasaba a mans da Deputación. Só quedaba pendente realizar o pago. 28 de xaneiro deste ano, 28 de xaneiro, entra no rexistro desta Diputación o seguinte: que non manda a comunidade religiosas clarisas de Santa Clara de Santiago de Compostela, e que pide que formula requirimento de abono das cantidades acordadas en contrato de compravento do recinto conventual. Entre os bens que agora pasan a ser patrimonio público está o órgano datado no século XVIII. Domínguez prevé iniciar agora os pasos para a súa rehabilitación. No nos limitamos solo a comprar patrimonio. Asumimos también la responsabilidad de cuidarlo, recuperarlo y ponerlo en valor. El órgano es una pieza singular de gran relevancia histórica y cultural y será tratado con el rigor que merece. Son pocas las empresas en Europa que son capaces de hacer una restauración. Pero les puedo decir que mi sueño es que asistamos en un futuro a un concierto de este órgano aquí en Santa Clara.
Ademais, o vicepresidente adiantou que a intención é retomar as visitas guiadas este mesmo verán, o tempo que Santa Clara se incorpora ao programa Artes Vivas da Bienal de Pontevedra. Tamén avanzan, dixo, os estudos para a rehabilitación integral do convento. Bueno, o voceiro do BNG na Deputación de Pontevedra cuestionou tamén a xestión de Rafa Domínguez e do goberno do Partido Popular á fronte do Museo de Pontevedra. Dunha banda, o nacionalista pediu unha reformulación da Bienal de 2027. César Mosquera considera que o impacto da iniciativa foi nulo no número de visitas ao edificio Castelao, sinalado como sede principal do certame. A pesar de ser o evento cultural máis caro dos realizados en Pontevedra nos últimos anos, cun orzamento que roldou os 2 millóns de euros, Mosquera apunta que os datos oficiais de visitas ao edificio Castelao entre xuño e setembro deste ano foron de pouco menos de 28.000 persoas, en concreto 27.857 fronte ás 28.060 do mesmo período do 2024, é dicir, 203 visitas menos, rebatendo deste xeito as 125.000 visitas que, segundo o goberno provincial, tería acadado a Bienal. En relación aos edificios centrais do Museo de Santa Clara, o voceiro do BNG subliñou que nestes 30 meses só se deron pasos atrás. Sobre o convento, considera que non houbo novidades sobre as novas entradas ao convento, nin por Barcelos, nin pola rúa Santa Clara, a través do edificio das obras misionais. Para este mandato non é xa que vaya a estar feitos os edificios centrais ou vai a estar avanzado Santa Clara, simplemente tiraron a toalla, porque a este ritmo boten ustedes contas, hai que facer as excavacións arqueolóxicas, despois hai que facer o biforme, hai que modificar o proxecto, non en función de eso, hai que resolver o da entrada, hai que resolver o da entrada de Barcelos, hai que licitar, o sea, imposible. E cos edificios centrais, pois, para lá vai. O sea que realmente non vai haber a previsión que había que no ano 27, que é o centenario do museo, pois subera, non, os edificios centrais cando menos estuveran acabados. O edificio que ardeu na rúa Riestra en Pontevedra o pasado mes de xullo terá que demolerse. As inspeccións técnicas apuntan a que a súa recuperación é imposible, polo que o Concello terá que declarar a ruína técnica deste inmoble. Isto supón emitir unha orde para a súa demolición integral. A pesar da derriba parcial que se realizou tralo incendio, coa retirada da cuberta e dos elementos inestables, non é posible salvar o edificio. Iso sí, os traballos terán que realizarse de xeito controlado. Cabe destacar que a zona conta con protección patrimonial, polo que a demolición deberá contar con licenza municipal e con autorización do Servizo de Patrimonio. Os custos da intervención serán asumidos polos propietarios do inmoble que, unha vez asinada a orde de derrube, terán 2 meses para presentar un proxecto para desmontar o edificio. Cando conten coa licenza municipal, a demolición terá que realizarse no prazo dun mes. Mentres non se chega a este punto, dende o goberno local reclaman aos propietarios que nun prazo de 15 días executen as medidas provisionais que foran ordenadas hai meses para garantir a seguridade da cidadanía polo estado do edificio. Son, por exemplo, a instalación de redes de protección na fachada, a retirada dos cascallos do interior, a puntuar a fachada ou impermeabilizar as súas medianeiras. Senón, enfrontaránse a multas de ata 10.000 euros. O noso obxectivo, por suposto, aquí neste caso está clarísimo, é resolver esta situación coa máxima celeridade, que a complexidade técnica e a protección patrimonial o permitan, non? Velando sempre pola seguridade das persoas e dos bens. A desgraza que aconteceu aquí non foi a máis, precisamente grazas á intervención por parte dos bombeiros deste concello e por parte dos servizos técnicos que evitaron que isto fose a máis, e quero aproveitar tamén un pouco para E a volta da publicidade, entre outras cousas, celebramos o Día da Muller e a Nena na Ciencia.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Mar analizou cos patróns maiores da ría de Muros e Noia a situación dos bancos marisqueiros afectados pola alta mortaldade de marisco a consecuencia dos temporais. Na xuntanza na que participou a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, buscaronse solucións conxuntas para dar resposta ás necesidades do sector. A sede da Confraría Noiesa acolleu a xuntanza da directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, cos patróns maiores de Noia, Portosín, Porto do Son e Muros. A finalidade da mesma non era outra que analizar a situación derivada dos recentes episodios meteorolóxicos adversos e a súa posible afección aos bancos marisqueiros da ría de Muros Noia. Durante o encontro, a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro reiterou o compromiso do goberno galego de manter un contacto directo e permanente cos profesionais do mar, co obxectivo de coñecer de primeira man a evolución dos recursos e valorar as actuacións necesarias para favorecer a súa recuperación e sostenibilidade. Así, Ángeles Suárez aludiu á aposta que fai a Consellería para manter un control exhaustivo da evolución dos bancos a través dos sistemas de monitorización ambiental, que permiten medir parámetros como a salinidade, a temperatura ou o pH, así como outros factores determinantes para a supervivencia do marisco. Pois debido aos temporais que levan aceitando a nosa comunidade nas últimas semanas, vimos in situ da man das cofradías que están afectadas neste plan conxunto a abordar a situación, a ver os seguimentos que se están a realizar desde a Consellería, seguimentos que se están a realizar de parámetros como temperatura, como salinidade, pois que poden influir en maior ou menor medida na mortalidade dos bivalvos e ver un pouquiño coas confrarías afectadas a situación tal e como está a día de hoxe, tendo en conta que se están a realizar en coordinación coas asistencias técnicas das confrarías por parte dos técnicos e dos biólogos da Consellería do Mar, as correspondentes inspeccións e que, logo se realizarán as mostraxes para ter os resultados e ver a afectación que se está a producir nos bancos marisqueiros para poder adoitar pois as medidas de xestión correctas e adecuadas pois á vista da situación que estamos vivindo, que estamos tendo. Un dos puntos que tamén centrou a xuntanza foi a demanda dos pósitos de que se estableza dunha vez un protocolo de baleirado do encoro do Tambre, que segundo eles é unha das causas máis probables da mortaldade do marisco, debido ás baixadas dos índices de salinidade das augas. Seguimos con outros asuntos, un informe sobre a planificación do espazo público urbano que é todo un manifesto pola calidade de vida. É o documento que hoxe presentou en Pontevedra o Eixo Atlántico. O estudo é tamén unha análise técnica que sitúa a Pontevedra como exemplo a seguir, abogando por un cambio de mentalidade nos modelos urbanos e destacando o seu impacto na saúde. En Pontevedra, o Eixo Atlántico presentou esta mañá o seu informe Planificación do Espazo Público Urbano, un documento que analiza a situación das cidades que o compoñen e que aposta pola calidade de vida como base para a planificación urbanística. Pontevedra é, como todos sabedes, a nosa cidade de referencia del si se pode. E se hai unha cidade que pode, o resto poden só se teñen vontade política. É dicir, nós temos referencias, pois, o que foi Barcelona no 92, o que foi Bilbao no comenzo deste século e o que leva 20 anos sendo Pontevedra. O documento plantexa a necesidade dun cambio cultural no urbanismo, propón que a saúde das persoas e dos ecosistemas sexa base na planificación, apostando, por exemplo, por incorporar a cultura do calor no deseño das cidades. Se estima que solamente el 20% de los condicionantes de la salud de las personas, de lo que determina nuestra salud, está dentro del propio sistema sanitario. El otro 80% está fuera, tiene que ver con la planificación urbana. Por ejemplo, Galicia, según datos del Plan Nacional de Actuaciones Preventivas frente al exceso de temperatura, Galicia es la segunda comunidad española con más muertes por calor. O estudo destaca tamén que nas cidades do Eixo Atlántico 52% da poboación vive a menos de 5 minutos dun espazo público aberto de barrio. Tamén recolle boas prácticas como os corredores ecolóxicos da Coruña ou as zonas de baixas emisións de Pontevedra. Que levamos moitísimos anos pois facendo moitas cousas que teñen relación con isto. Indiscutiblemente, se reducimos o 70% da emisión de gases de efecto invernadoiro, ten un resultado na disminución de mortes por contaminación. Se reducimos o ruído igual, se aumentamos ou renaturalizamos a cidade, se temos parques a 5 minutos e se somos
das cidades que camiñan, e realmente facemos máis exercicio, estamos axudando a mellorar a calidad de vida. Como exemplo da necesidade de planificación das cidades, puxose sobre a mesa o futuro da vivenda. Dende o Eixo reclaman que a necesidade que existe non leve a unha construción indiscriminada. A vivenda é un dereito, a vivenda é unha necesidade, pero a construción da vivenda, primeiro, non pode destrozar o territorio, segundo, ten que ser unhas reglas dentro do que é o diseño da cidade, e terceiro, as vivendas teñen que construirse para que a xente as ocupe, non para que as compre e especule con elas. O informe, pensado como folla de ruta para as poboacións da Eurorrexión, presentarase mañá na cidade portuguesa de Guimaraes. Novos achados que poderían estar relacionados coa Pontevedra medieval foron as catas arqueolóxicas realizadas na finca do Teucro, na rúa Arcebispo Malvar, as que localizaron restos que poderían ser dun antigo estaleiro e un peirao da Idade Media. Nesta parcela, a Sareb proxecta a construción de ata 190 vivendas. Os restos foron localizados no espazo destinado a zonas verdes e viais de acceso, polo que, dende o goberno local, confían en que non afecten os futuros edificios, pero si terán que modificar o plan de urbanización, que sufrirá retrasos á espera de que a Xunta avalíe cal é o valor e o destino destes achados. De feito, co gallo do descubrimento reuniránse o Concello de Pontevedra, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, a promotora da obra e a empresa encargada do estudo arqueolóxico. Como curiosidade, nesta finca localizouse tamén a antiga pista deportiva do Club Balonmán Teucro, no que xogou ata a construción do pabillón municipal. É importante porque recuperamos parte da historia da cidade de Pontevedra, da historia máis moderna, máis tamén da historia posiblemente medieval. Iso agora mesmo acaba de presentar a Citania na Xunta os informes relacionados con todo isto, e a partir de agora comezará todo o estudo polo miúdo e a valoración. A empresa madrileña Albertia Servicios Sanitarios pasará a xestionar a residencia da terceira idade de Ribeira, que, dende a súa apertura no ano 2022, dependía de DomusVi. Nun axustado concurso público, a nova concesionaria impúxose por tan só un punto na licitación, tendo en conta os criterios da oferta económica e ratio de persoal. A duración do contrato é de 2 anos prorrogables por outros 3 máis, e o orzamento base é de 5,6 millóns de euros, que podería chegar a superar os 16, tendo en conta as posibles ampliacións. Se o procedimento de licitación segue o seu curso sen incidencias, o 25 de marzo a xestión do servizo pasaría a mans desta nova empresa, co obxectivo de seguir prestando, din, a máxima calidade na atención aos máis de 100 usuarios cos que conta a residencia de Ribeira. Os usuarios de Ámbar tiveron ocasión de explorar a diversidade dos fondos mariños a través dunha experiencia inmersiva promovida pola Deputación da Coruña. Trátase do obradoiro Mergullando sen nos mollar, que acollen 10 centros de persoas con diversidade funcional da provincia. O de Ámbar é un dos 10 centros de persoas con diversidade funcional da provincia da Coruña que acolle o obradoiro Mergullando sen nos mollar, unha experiencia inmersiva que promove a Deputación da Coruña para dar a coñecer a riqueza do medio mariño a través da realidade virtual. A deputada provincial de Medio Ambiente, Rosana García, tivo ocasión de acompañar os usuarios de Ámbar que hoxe participaron na iniciativa da man das técnicas da cooperativa 13 grados. Son 13 grados as que imparten os talleres, e se é unha experiencia inmersiva coas súas propias, cando elas se mergullan, pois fan rodaxes do que van vendo, e bueno, pois hai desde eso, pois peixes e a vegetación mariña, pero tamén pois as bateas desde abaixo. A verdade é que, bueno, pois é unha experiencia moi singular, e de feito, bueno, en outros centros onde xa se impartiu, pois, que tamén tuven a sorte, non, de poder acompañalos, e a verdade é que, bueno, pois é moi gratificante, porque son cousas que non tes oportunidade de ver de ningún xeito, e, bueno, pois máis para persoas que o mellor teñen algún tipo de discapacidade ou mobilidade reducida, que teñen máis dificultades para acceder. Entón, bueno, creo que é unha experiencia moi interesante. Dende Ámbar quixeron agradecer á responsable provincial o feito de ter contado coa entidade Barbanza para desenvolver esta iniciativa tan ben acollida polos usuarios. Unha actividade que nos fai moitísima ilusión, ademais de a nós
como organizadores ás persoas usuarias que levan días pois en calquer sitio do centro ou fora que nos están preguntando sabes que vai haber gafas e sabes que nos van sabes o que nos van que vamos a ver e dixo, o fondo marino é como é, dixo, non sei que non están así con esa ilusión que nos están envolvendo. Este programa, que xa se iniciou en colexios de educación primaria e agora está a recalar en diversas entidades sociais, ten por obxectivo ofrecer unha visión do medio mariño moi singular, mediante imaxes en 360 graus e cun formato accesible e adaptado ás necesidades de cada grupo. Por outra banda, a Deputación da Coruña acaba de dar a coñecer tamén os datos do programa de servizos sociais comunitarios que este ano financiará 378.000 horas de servizo de axuda no fogar e permitirá contratar 177 profesionais do eido social nos municipios da provincia de menos de 20.000 habitantes. A través deste programa, no que a Deputación inviste 8.800.000 euros, a institución provincial busca contribuir de maneira decisiva ao sostemento dun servizo esencial para a calidade de vida das persoas maiores, dependentes ou en situación de vulnerabilidade, facilitando que poidan continuar vivindo no seu fogar e na súa contorna habitual ao tempo que se apoia a conciliación das familias. O investimento distribúese por todas as comarcas da provincia, garantindo así unha atención equilibrada e adaptada ás distintas realidades territoriais. A comarca do Barbanza corresponderánlle preto de 750.000 euros, compartidas por concellos que van dos 148.000 euros de Noia, o municipio que máis recibe, os 72.000 da Pobra, o que conta con menos contía. Este mércores conmemorouse o Día da Muller e a Nena na Ciencia. En Pontevedra celebrouse un acto na Misión Biolóxica de Galicia onde se puxo en valor o papel imprescindible das investigadoras no avance do coñecemento e no progreso social. Nel participou o delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco reivindicou que a ciencia precisa máis mulleres, máis referentes e máis liderado feminino para ser unha ciencia xusta e mellor. Destacou tamén o traballo da Misión Biolóxica de Galicia e do CSIC. Neste sentido, agradeceu o compromiso da delegada do CSIC en Galicia, Carmen González Sotelo, e tamén puxo en valor o traballo científico da Misión Biolóxica de Galicia como centro de referencia no país. A pesar de que se ha avanzado mucho, hemos tenido que luchar mucho las mujeres por estar en las posiciones que estamos ahora. Así que de alguna manera yo agradezco este empeño que continúa y que es necesario. Vemos aquí científicas mulleres que son absolutamente admirables, pero é que necesitamos tamén seguir empuxando e seguir empurrando para que as nosas nenas, as nosas fillas, as nosas adolescentes se decanten por esta parte ou por esta rama do que é a investigación. E para iso temos absolutamente un exemplo claro e uns referentes aquí no CSIC. Pesar na Pobra polo falecemento de Severino Escurís Batalla, fundador da conserveira Actemsa, unha das empresas pioneiras e con maior proxección do polígono industrial da Tomada. Unha das súas últimas aparicións públicas tiña lugar o pasado mes de agosto, cando o presidente da Deputación da Coruña se desprazou ata a sede da empresa para facerlle entrega do Premio PEL pola súa dilatada traxectoria empresarial, contribuindo á creación de emprego e o crecemento económico de toda a comarca. O empresario finaba este mércores os 100 anos de idade. Marchamos coa nova exposición que xa podemos visitar no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira. Trátase dunha mostra da pintora ourensa, aínda que afincada en Corrubedo, Maite Bouzo, titulada Escolma dunha vida. A exposición componse de ao redor de 30 obras realizadas con diversas técnicas, como é o caso da acuarela ou o óleo, e tamén de diferentes formatos que mostran paisaxes, retratos ou bodegóns. Poderá visitarse ata finais do mes de febreiro. Deste xeito, poñemos hoxe o punto e final ás novas do día.